Me fui de vacaciones, con muchas cervezas y canciones. Aquí vexo pantalón curto, pero moi longo, Sí, que eu prefiro así que sea un poquinho máis ancho. A mí non tan curto, a veces incluso me molesta nas pernas, entonces prefiro anchalo e punto. E levalos por riba das rodillas e dicir, esto parecería cheve. Aí por aí sí, por encima das rodillas sí. Se o subo, e o subo xa e o levo por aquí, Nada, así imposible. este pantalón que o levo eu, como o ve? Vexo ben, é casi chega a rodilla. Está ben, non? Sí, pero ainda que fora un pouco máis corto, tamén iba ben. Se o levo agora sí que o subín un pouco, Ibas guapísimo. así vou guapísimo. Sí. Me parezo Harry Styles e todo, daquela agora vou triunfar aquí. Pero non co calzoncillo. E vexo que levo o pantalón curto por enriba da rodilla, que é como se ten que levar agora, Iso é xente que dice que non pode levar o pantalón corto, non estou de acordo con eles, porque por que nós non vamos a levar o pantalón Ai, corto? que lle parecen a vostede estes pantalóns? Hombre, e además para xente xoven. Unha maravilla. Unha maravilla, pero son moi curtos, non? No, que va? Pantalóns curtos moi curtos, sí ou non? No. Me fui de vacaciones, con muchas cervezas y canciones. Por certo que falando de roupas, son vostedes os que a usan e despois a poñen a venda en páxinas de segunda man, ollo coidado con Facenda, sobre todo se fan a declaración da renda que queda unha semana para que remate o prazo. Claro, non sempre hai que declaralo, pero ás veces sí, vale? Teñano en conta, se son dos que utilizan esas plataformas de venda de segunda man. De forma puntual, non hai problema. O tema é se hai beneficio e volume. Atendan. Se superamos aproximadamente unhas 30 vendas ao ano ou se pasamos dos 2.000 euros anuais en ingresos, hai que declaralo. Agora ben, non sempre toca pagar impostos. Se vendes por máis do que che custou, se hai ganancia, aí sí que pagamos. Pero se vendemos obxectos de segunda man sen obter beneficio, é dicir, polo mesmo ou menos do que nos custou, estaríamos exentos de pagar impostos. Por exemplo, compras unha chaqueta por 50 euros e véndela por 30, non hai ganancia patrimonial, así que non tributas. E ollo, se isto se converte nunha actividade habitual, podería considerarse actividade económica, un negocio, vaya, con obrigas maiores, mesmo darse de alta como autónomo. A nosa seguinte amiga, Andrea de Burela, foille ben o conto neste tipo de vendas, pero como xestiona, Alba? Antes de nada, Bernardo, dime o que che parece a miña chaqueta nova que acabo xa de sacar daqui do almacén de Andrea de Burela. Fixadevos, porque é roupa de segunda man, pero algunha, como esta, ven aínda coa etiqueta, é dicir, que está nova de todo. Andrea, neste caso, ti que utilizas estas plataformas de revenda que gañan tanta popularidade, como declaras isto? Como se tributa? Vale, pois cada aplicación, sobre todo en Vinted, cando eres autónoma, dache esa posibilidade de facer un Vinted Go, lle chaman, entón a propia aplicación che dá ese tipo de recibo para tú poder declarar. Cando son ventas aquí no Pobo, pois a través teño un TPV, entón ese recibo xa me dá a opción de declarar ou cando faz un ingreso co recibo do propio banco. Ti agora fixache esta autónoma, non? Sí, desde novembro son autónoma. E canto pode sacar un mes bo para facernos unha idea das ganancias que poden dar este tipo de revendas? Vale, pois mira, o mes máis bo que fixen foi así en verán ou navidades, uns 800 euros. 800 euros. Tamén entendo que logo habrá, estará como equilibrado, habrá meses un poquinho peores, non? Si, hai meses que son bastante baixos, por exemplo, febreiro, que igual faz uns 50, 60 euros. Fíxome, Andrea, que aquí tes o teu almacén no que gardas toda a roupa que logo anuncias a través das redes sociais e destas plataformas, pero o que a xente non sabe ou non se imagina é todo o traballo que hai detrás, non? Si, hai moitísimo traballo, porque non só é sacar unha foto, senón tamén tens que lavar a prenda, tens que planchala, tens que a veces cosela, sacarlle esa foto, levala ao punto de envío, é un longo traballo. Claro. Roupa, como ela decía, de segunda man, moita con etiquetas, que está fabulosamente. Non sei, Andrea, se che dá isto para vivir xa ou tes que compaxinar con outro traballo? Por ahora compaxino con outro traballo. Oxalá me dea para vivir desto, non? Pero, bueno, tamén son unha persona super traballadora, entón gústame compaxinar un pouco todo. E como se recolle aquí, por exemplo, en Burela, esta modernidade, vamos a decir, de aplicacións de revenda, de roupa, de redes? Pois mira, cando empecé dixen, vou a vender máis para fora que no Pobo, porque, bueno, ser un pouco pequeniño, con monta mentalidade maior, digo, non vou a vender moito, pero todo o contrario, tuvo unha acollida super boa e estou super contenta, a verdad. Pois moitísimas grazas, Andrea, e está o seu caso que decidiu facerse autónoma para utilizar e sacar partido destas plataformas de revenda e da roupa de segunda man que, se vos fixades, eu xa me namorei, creo que vou levar outra, que vos parece?